Ademais, onte pola tarde tivo lugar no Carballiño esa xornada sobre o idadismo, a discriminación por mor da idade. Estivo organizada polo Consello da Cultura Galega, a Valedora do Pobo e o Concello do Carballiño. Estivemos alí. Onte pola tarde, no Auditorio Municipal Manuel María do Carballiño, tivo lugar a xornada O idadismo, discriminación por mor da idade, organizada polo Consello da Cultura Galega e a Valedora do Pobo, que estiveron neste acto acompañados polo alcalde do Carballiño, Francisco Fumega. Nesta xornada pretendíase abordar os prexuizos socioculturais asociados a certas idades e que se asumen como normais. Cal é o obxectivo da xornada de hoxe? Pois, en principio, é un obxectivo humilde, pero non por iso menos importante. Nos queremos chamar a atención da sociedade sobre esta forma de discriminación que non é nova, non é unha nova forma de discriminación, é a forma de discriminación sobre a que, bueno, pois, a veces se mira para outro lado ou se asume que, pois, entra dentro da normalidade e non se sitúa propiamente como unha forma de discriminación social máis. Non queremos romper a invisibilidade do problema. A xornada tivo a finalidade de abordar as novas circunstancias xeradas polo idadismo ou avellentamento para que sexa digno e saudable. A presidenta do Consello da Cultura Galega destacou outros estigmas que acrecentan o problema, como pode ser o ámbito rural, ser muller ou o tan actual acceso ás entidades bancarias. Caso interesa sobre todo a xente de maior idade, non? Unha discriminación que se suma a outras discriminacións, non é alternativa a elas, que de modo especial, algunhas discriminacións de modo xeral, é dicir, pois ser de maior idade é ser muller, por exemplo, non? Ou ser de maior idade é ser muller e ser rural, xa temos tres discriminacións que se suman. En nosos casos, discriminacións que atinxen a diversas brechas, non? Os que están do outro lado de determinadas brechas, como pode ser, pois, do outro lado da brecha económica, do outro lado da brecha digital, que está estes días moi na mente de todos como consecuencia, pois, das políticas erradas desde o noso punto de vista das entidades bancarias, etcétera, non? A Valedora do Pobo destaca a importancia deste debate e do esforzo de poñer fin a esas discriminacións, xa que asegura que as persoas maiores debémoslle este mundo e o poder vivir mellor do que o fixeron eles. Destacou, ademais, a súa loita máis dura contra esta pandemia. No primeiro momento, no primeiro lugar, porque vamos a falar das persoas maiores e creo que ese é un debate necesario e nunca suficiente como recoñecemento e como reivindicación, como recoñecemento, como ben dixo a presidenta do Consello da Cultura, porque as persoas maiores lles debemos o mundo que nos deixaron e non foi doado para eles e, dende logo, vivimos ben, vivimos mellor que viviron eles, desde logo. E tamén por unha reivindicación, porque, como dicía o alcalde, dos tempos difíciles hai que aprender. E desta pandemia temos que aprender que hai as persoas maiores, non quero dicir que é un colectivo, porque non é un colectivo, quero dicir, as persoas maiores sufriron a pandemia dun xeito desproporcionado respecto ás demais persoas na sociedade, sufriron o confinamento, o duble confinamento nas residencias, unha maior mortandade, sufriron esas secuelas físicas, esas secuelas tamén psicolóxicas, co aislamento, cos dos moitas veces imposibles. E penso que eso ternos que levar unha reflexión colectiva respecto a esos prexuizos, a esos estereotipos cos que tratamos as persoas maiores, porque o que non se visibiliza non está no coñecemento humano, o que non se denomina está fora, polo tanto, do coñecemento humano. O alcalde do Carballiño, Francisco Fumega, quixo destacar o aumento da calidade de vida en maioridade, un avance con respecto a anos atrás. Tamén fixo referencia ao Estudo Municipal de Control sobre as Persoas que Viven Soas, un estudo feito por rangos de idade e xeolocalizado. Importante no que é a idade. Os 70 anos
foron subindo en calidad de vida. Quero dicir, unha persoa de fai 10 anos ou 70, pois hoxe ao mellor son 80. É unha cousa que notamos moito en servizos sociais. Outra cuestión que tamén quero chamar a atención é que sempre que hai un problema xurde unha oportunidade. Para que vos fagades unha idea, pois hoxe no Carballiño, ao mellor no mundo relacionado coa terceira idade, vía residencias, vía SAD, pois estamos en torno a 300-400 empregos, que non é un número pequeno. Detallado por grupos de idade, de 5 en 5, e dan un ano cando considerábamos oportuno, maiores de 100 prácticamente están todos atendidos en residencias, xa, ben sexa residencias da Xunta, residencias privadas, para que vos fagades unha idea, no Carballiño, no entorno inmediato, hai en torno a 6-7 residencias, o cal vos dá un pouco unha idea do momento económico que se xenera en torno a problemática da xente maior. Temos un porcentaxe tamén moi grande de a segunda estruturación do estudo foi aquelas fogares que tiñan un membro, dous, tres, e íbamos estruturando en función de o número de compoñentes. Había unha tendencia moito máis elevada no mundo rural de xente que vivía soa, de xente de núcleos de dous fogares que temos que meter tamén nun lugar prioritario, porque no momento en que desaparece un, temos aí xa un fogar con esa problemática. E bueno, basicamente pois foi co que fomos traballando. Entón a idea, bueno, pois é necesario facer, e é fácil porque todos os concellos temos o padrón, hai que ter simplemente cuidado co tratamento dos dados desde o punto de vista de confidencialidade e de respecto ao tratamento dos dados. Teñen o que facer pois o personal que temos en servicios sociais para non... E con eso, bueno, pois xa vos digo, estamos atendendo prácticamente, temos o sistema asistencial con pulsera, naqueles casos que son xa chamativamente, temos o SAF, que é un tema que funciona e que funciona moi ben, porque tens a seguridade de que unha persoa durante 2 horas vai a se fogar, o cal, bueno, pois xa tens un parte diario de si está ben ou está mal.